O PSOE provincial levará ao Pleno da Deputación e a todos os concellos da provincia unha moción solicitando 6 medidas de mellora tra a vaga de lumes que deixou máis de 10.000 hectáreas calcinadas na provincia de Pontevedra. Instamos a la Xunta de Galicia a que en los próximos 6 meses el Gobierno gallego apruebe todas las iniciativas legislativas para la promoción de una política forestal que permita la conservación, protección y valoración de los montes y bosques de Galicia. Unas propuestas que deben ser elaboradas, pactadas y consensuadas con los municipios, las diputaciones y con el asesoramiento de la comunidad científica. Dende as filas socialistas creen que, ademais, se debe crear un protocolo de actuación ante os lumes forestais que garanta maior coordinación e atención tempera nos lumes. O secretario provincial do partido tamén solicitou a creación dunha nova lei de montes. Nos hoxe aquí o que pedimos é que se modifique a lei de montes, que se modifiquen as normas para as axudas, que se teña en conta ante estes lumes o cambio climático, que haya tamén partidas para a formación e concienciación dos cidadáns, e, dende logo, ver que pasou co 112, porque parece que claramente non está á altura do que non sirve, en definitiva, cando un caso destes, como no destes días que se viu, colapsado. Dende o PSOE consideran que dende a Xunta de Galicia, dende o Goberno galego, non se poden cometer erros en política de extinción de incendios. Pero, ademais, a vaga destes días deixa un dato clarificador. Nunca se poden cometer erros nas políticas de extinción. Ese foi o principal motivo que nos levou a sufrir esta vaga de lumes. A política de extinción de incendios do Goberno da Xunta de Galicia foi errática e chea de bandazos. A decisión de non prolongar contratos de persoal antiincendios foi unha das causas. O PSOE considera que o 112 e con el a Xunta de Galicia executou unha política errática dende a madrugada do domingo ata o luns, que a choiva foi o que fixo calmar os lumes. Os socialistas quixeron amosar o seu apoio aos veciños que axudaron nestes días e denunciar públicamente a política da Xunta e do Estado español en materia medioambiental.